A cultura que nos tocou traballar é a cultura xaponesa. A súa capital é Tokio. Ten 1042 islas. A súa poboación é de máis de 127 millóns de habitantes. Sabíades que en Xapón atópase dentro do volcán Saturno de Margareta? Sabíades que a moeda de Xapón é un león? Sabíades que o horóscopo xaponés ten 12 signos dependendo do día de nacemento? Nós somos dragóns. Sabíades que cando un día festivo cae en domingo, o lunes seguinte pasa a ser festivo? Sabíades que as paredes das casas son cristais de cotón chamados xao? Sabíades que a vestimenta tradicional femenina é un amplo kimono co largo cinturón chamado obi e unhas sandalias de madeira chamadas geta? Sabíades que o arroz é o alimento base da comida? Sabíades que a bebida típica de Xapón é o té verde e tómase sin azúcar e sen leite? Sabíades que en Xapón circulase por esquerda igual que en Reino Unido? Sabíades que o neno xaponés levántase moi cedo sobre as 6:30 da mañá para facer gimnasia colectiva? Sabíades que o sumo é o deporte máis antigo e popular do Xapón, por 2000 anos de antigüedade? Sabíades que a bandeira xaponesa chamase Hiromaru, o que significa o círculo do sol? Sabíades como se escribe o xaponés?